En Ferreira de Pallares xa está todo a punto para celebrar unha nova edición da súa feira de artesanía. E van 10. Será o vindeiro día 10 na Praza do Mosteiro. A Deputación colabora económicamente na celebración desta festa. Felicitamos a asociación non só porque fagan esta feira, sino por as outras actividades que fan para dinamizar a vida ali. E felicitamos tamén por ter asociacións activas que fan todo ese traballo, porque para que un concello funcione é necesario e imprescindible unir o traballo municipal co traballo da xente privada, tanto asociacións como individuales. A Praza do Mosteiro de Pallares acollerá os postos que cobizarán a exposición dos oficios tradicionais de cestería, tear, olería, cantería, forxa ou traballos en coiro. Ademais dos diferentes artesáns da comarca que exporán os seus traballos e produtos, ofreceránse diferentes demostracións en vivo nas que poderán participar todos os asistentes. A programación inclúe tamén unha degustación gratuita de filloas e un xantar de confraternidade. Tamén consideramos importante fomentar a unión e a solidariedade da poboación rural, desenvolvendo unha xornada de convivencia na que teñan participación as diferentes familias que se atopan espallados por diferentes lugares. Para poder participar no xantar é preciso retirar unhas tarxetas anteriormente. Pódese facer na Casa Fidalgo, no Bar Stop ou na Casa Reitoral de Ferreira antes do día 6 de agosto.